Seguimos coa información deportiva. O Boiro bota a andar cara a unha nova campaña ilusionante. O equipo presentouse en Barraña ante a súa afección co obxectivo da permanencia na terceira federación e o soño de estar no playoff. A nova temporada de fútbol está un pouco máis perto de iniciarse, pero o que dará comezo é a pretemporada para algúns dos equipos da comarca. O Club Deportivo Boiro despediu xullo coa presentación oficial do equipo que competirá por terceira temporada seguida na terceira federación, despois de arrancar os adestrementos a pasada semana. O Municipal de Barraña abriu as súas portas para a posta de longo dos xogadores e equipo técnico que buscarán dar un paso máis na categoría. Os que continuades tras o excelente traballo da tempada pasada, grazas polo voso compromiso e os novos fichajes recén chegados, recibímos con orgullo. Defenderedes unha camisola con moita historia e conviviredes con un vestuario sano e traballador. Non somos de pedir milagres, pero dende o primeiro adestramento exiximos vos 3 principios que son a marca do Club Deportivo Boiro. Humildade para seguir aprendendo, sacrificio diario e ambición máxima para defender este escudo. Quen agradeceu a todas as persoas que fan posible que o club siga competindo e avanzando un ano máis. Quero, como presidente do Club Deportivo Boiro, expresar o noso máis profundo e sincero agradecimento aos nosos patrocinadores, colaboradores, empresas e publicistas. Nos tempos actuais, o voso respaldo económico e a vosa confianza incondicional durante estas últimas tempadas son o pulmón que nos permiten competir con garantías nunha terceira división tan complicada como estas. E, por suposto, un agradecemento infinito aos nosos socios abonados por ser a alma, a identidade e a razón deste club. A pasada campaña, o Boiro quedou ás portas do playoff, obxectivo marcado polo club despois de que se firme a permanencia nesta 2026-2027. Os boirenses contarán nas súas filas con Pablo Parada, última incorporación que chega cedido da cantera do Deportivo da Coruña. Acaba de chegar hoxe un fichaxe, unha cesión do Real Club Deportivo da Coruña, xogador que estaba adestrando na primeira red, lateral izquierdo, xa leva 1 ou 2 semanas de ventaxa con respecto aos demais compañeiros, unha perla da canteira do Deportivo, teño entendido que o Deportivo renovoulle o seu contrato para seguir no Depor o ano que ven, é unha das ilusións que ten o Deportivo, ben en calidade cedido este ano, estamos encantadísimos de que un xogador da súa calidad e da súa proxección caia en Barraña e quero agradecer públicamente a facilidade que nos puxo o Deportivo da Coruña para que Pablo este hoxe aquí. Un ano máis, José Tizón adestrar o equipo e agradeceu a todos os seus xogadores optar polo Boiro para xogar esta campaña que se presenta ilusionante. Estou convencido de que vamos a facer un gran ano e que non vos vais a arrepentir. En segundo lugar, a Marcos e a directiva por apostar por nós outro ano máis. Javi e toda a súa familia que están aquí sempre cada día botándonos unha man e facendo moito máis fácil o día a día. Salvo Jota que de vez en cando teño que aturar, pero bueno, iso vai no sueldo. Despois, agradecer tamén ao alcalde, ao conselleiro, dar as gracias por estar aquí, por apoiarnos, dicirvos que eu cos políticos son como cos xogadores, agradecido pero exixente. E fixolle unha nova promesa aos aficionados. Creo que o ano pasado pois foi un ano moi bonito, que a xente, a afición, se foi enganchando a medida que iban pasando as xornadas. A última semana en Somozas foi impresionante, ainda recordo ali a Nino coas bandeiras no recibimiento, como encheche esas bancadas. Nos quedou esa espiña clavada de non poder facer o playoff. Neste acto fai un ano dixen que prometía traballo e que prometía unha temporada bonita. Pois este ano vou a prometer máis traballo e prometo que a temporada vai a ser máis bonita. Juanma Blanco portará o brazalete de capitán e prometeu traballo e entrega sobre o verde. Dicirle que levamos entrenando xa desde o lunes e pinta bonito, verdad? Así que seguir apoiando, seguir dándole caña, que nos vamos a dar todo de nosa parte. O Concello de Boiro estivo representado polo alcalde José Ramón Romero e o concelleiro de Deportes Marcos Fajardo e garantiron o apoio ao equipo no seu proxecto. Darlle vida ás caras novas do equipo técnico,
máis dos xogadores, darles parabéns ás persoas que xa estiveron a temporada pasada por a boa temporada que fixeron. Espero que sea igual ou mellor este ano e, bueno, os agradecementos á directiva, a todos os aficionados e, bueno, espero que este ano pues, sea un ano importante. Viva Boiro, viva o Boiro e, bueno, e todos a traballar arreo. Para conseguir o antes posible os obxectivos marcados, a afección e membros da Corporación Municipal arrouparon aos xogadores, o equipo técnico e a directiva do Boiro na súa presentación oficial.